Profiler, más noches de sueño tranquilo. Profiler, la nueva referencia contra el mildiu de la vid que gracias a su acción prolongada aporta una protección completa a racimos y hojas, proporcionando una tranquilidad absoluta al viticultor, a la exportación y al ambiente. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Bayer. Distribuido por Agroquímicos Carballa. Pídalo en su establecimiento habitual. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o fungicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o fungicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Ridomil Gol MZ, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o fungicida. É un produto de Singenta. Máis información na nosa web. Parece ser que a viña xa ten uns crecimientos axeitados en algunhas parcelas, co cual xa é conveniente empezar os tratamentos fitosanitarios, sobre todo para mildio. É importante, antes de empezar cos tratamentos fitosanitarios, revisar ben a maquinaria, posto que unha boa revisión da maquinaria vai nos a garantizar que o tratamento fitosanitario sea moito máis eficaz. Entón é conveniente revisar o sistema de agitado, as bombas, os filtros, as boquillas, sobre todo moi importante limpiar as boquillas, saber que caudal vamos a emplear coas boquillas por superficie, recordar que os tratamentos fitosanitarios, a gran maioría deles, a dosificación ven en litros ou kilos por hectárea por superficie, e outros veñen por porcentaje. Entón, temos que saber sempre o caudal de caldo que empleamos por unidade de superficie das nosas parcelas para saber realmente a dosis que temos que aplicar de produto. Isto nos vai a garantizar de que o tratamento vai ser máis eficaz, vai nos a garantizar unha salud óptima para o operario, unha seguridade para o operario, e aparte vai haber menos contaminación do medio ambiente. Na situación actual vemos que hai diferentes crecimentos vegetativos en distintas viñas, ben porque se podaron unhas antes, outras despois. Entón, en función deso, e dada a climatoloxía que nos está acontecendo nestes días, é necesario tratar naquelas parcelas onde os crecimientos son superiores a 10 centímetros. Por que digo isto? Porque sabedes que a infección primaria de mildio desarrollase sempre en base a tres circunstancias. Crecimiento vegetativo, ten que ser superior a 10 centímetros de crecimiento vegetativo, 10 litros de agua por metro cuadrado, que hubiera caído unha choiva superior a 10 litros de agua por metro cuadrado, e despois que haya unha temperatura media entre o día e a noite de 10 grados. A primeira infección, a infección primaria de mildio, apareceu en algunhas fincas onde os crecimientos eran grandes. Foi nas fechas sobre o 15 e 20 de marzo, onde hubo unhas temperaturas
altas, unha temperatura alta entre o día e a noite superior aos 10 grados. Nestes últimos días de marzo a temperatura foi baixa, de feito hubo avisos de riesgos por xiada, en algunhas zonas sí que hubo algunhas parcelas afectadas por helada. Entón, digamos que a infección primaria nos cultivos donde teñen ahora maior crecimiento se frenou un pouquiño por esa temperatura. De todos xeitos, eu recomendo, a recomendación sería tratar naquelas viñas onde si hai esos crecimientos, sobre todo onde se ven os racimos, onde están os racimos visibles. Aquí podedes ver que hai distintos crecimientos, pois foi podada esta parcela en dúas fases. Vedes nestas zonas onde os crecimientos prácticamente son moi cortiños, e despois ves estas zonas, estas parras que si realmente xa ten uns crecimientos superiores a 10 centímetros, están os racimos visibles. Co cual, a recomendación é darse a tratamento onde esas parcelas xa teñen os crecimientos superiores a 10 centímetros e onde están os racimos visibles. De todas formas, sigue sendo a temperatura baixa polas noites, digamos que os riesgos de mildio non son moi grandes, pero por prevención, porque o mildio, para tallalo sempre é mellor en modo preventivo, porque xa en curativo xa é moi complicado. Entón, por prevención, a recomendación é dar tratamento, sí, onde esos crecimientos son superiores aos 10 centímetros. O criterio de repetir despois do tratamento, normalmente a persistencia dos produtos sistémicos son sobre 12 días, os penetrantes de 10 días e os produtos de contacto sobre 7 ou 8 días. É conveniente ahora dar un tratamento con acción sistémica para que nos proteja a parte vegetativa que vai crecendo nova. Despois, cando temos que repetir un tratamento? Si antes dos 15 días que temos que repetir, se producen choivas que nos laven o produto que demos anteriormente, co cual é conveniente, si se dan as condicións climatológicas despois dos 15 días de dar o primer tratamento, se houve choiva é conveniente anticipalo aos de 12 días, xa que a persistencia do produto é de 12 días. Tuvemos estes días atrás temperaturas baixas, como dixen anteriormente, no cual hubo incidencia de xiada en algunhas zonas, e o riesgo de xiadas, estuve mirando estes días as prediccións meteorolóxicas, para todo o mes de abril pode haber riesgo de xiada. A riesgo de xiada non vai, porque este maior ou menor crecimiento vegetativo vai haber maior ou menor riesgo. Hai riesgo igual sempre cando baixen as temperaturas, sobre todo a helada negra, cando hai un descenso brusco de temperatura pola noite, pero o aire, a temperatura suave, co cual a planta, para evitar, digamos, que haya unha congelación, deshidrátase e seca. Entón, o riesgo de helada, se hai un descenso de temperatura, temos. Entón, caso de que haya ese problema, que esperemos que non veña, temos que facer unha poda nas zonas que quedan afectadas, e despois dar un tratamento cicatrizante con fungicidas a base de Folpet. É conveniente tamén mezclarlle un extracto de algas que sempre lle vai a axudar a que haya unha cicatrización e unha vegetación despois da planta. Non é conveniente, si hai riesgo de xiada, como mencionamos anteriormente, manter o suelo sin herba, xa que con eso que podemos facer é que nos suba un grado de temperatura ao entorno da viña, co cual o descenso de temperatura vai ser menor. Entón, manter o suelo sin vegetación, despois ter xa aplicados as enmiendas cálcicas ou orgánico e botar algo de mineral en función da analítica de solo que se hubiera feito. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Juan José Maquieira explícanos tamén os efectos que a alerta sanitaria por coronavirus ten nas tarefas de campo. O viñedo continúa a avanzar, pero o decreto do estado de alarma si limita a actividade, diferenciando entre os viticultores profesionais e os que non o son. Que si hai que ter en conta que hai moita xente que se despista, é que hai dous tipos, digamos, de operarios no sistema agrario. O profesional e o horto familiar. O familiar, sale unha normativa
na que todo agricultor, viticultor profesional poda atender as súas viñas sin problema ningún. Quen é un agricultor viticultor profesional? Todo aquel que teña as súas explotacións, as súas viñas inscritas no REAGA ou no registro vitícola. Todo aquel que teña o carnet de aplicador de fitosanitarios básico, e todo aquel que teña o carnet de venta neste caso na viña de venta de uva, o sea que este inscrito no Consello Regulador Rías Baixas. Entón, esos son viticultores ou agricultores profesionales. Ora, para un agricultor familiar, horta familiar, como se chama horta familiar, a lei marca que ti podes traballar os teus campos, as túas fincas, a túa viña, sempre cando a parcela non distancie máis de 500 metros da túa casa. Hai xente que se trabuca un pouquiño nese aspecto. Agricultor profesional e agricultor de horta familiar. Hai que diferenciar un pouquiño esas dúas matices. E despois, nada, desexar a todos que se coiden a xente, tratar de quedar na casa o máximo posible, evitar os desplazamientos. Esperemos que entre todos poidamos vencer este problema pandemia do coronavirus e que pase canto antes. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Profiler, la nueva referencia contra el mildiu de la vid que gracias a su acción prolongada aporta una protección completa a racimos y hojas proporcionando una tranquilidad absoluta al viticultor, a la exportación y al ambiente. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Bayer. Distribuido por Agroquímicos Carballa. Pídalo en su establecimiento habitual. Se hai algo que o sector vitivinícola ten claro é que o campo non entende de alertas sanitarias. Por iso as adegas aproveitan para centrarse no cuidado dos viñedos, máis aínda nestes momentos clave de principio de brotación e de primeiras ameazas de mildeu. Nesta época estamos, ahora mismo repoñendo as plantas que ben secaron, cortando sobre todo nos que traballamos moito que a cubierta no suelo, estamos en riesgo de helada, co cual estamos cortando moi ben a erva para que intentar que esa helada non nos afecte. E en breve, me imagino, moi en breve xa empezaremos cos primeiros tratamientos para o viñedo. O viñedo, o ciclo biológico sigue, o viñedo non entende de coronavirus, nin entende de parón, ni de estado de alarma. El, afortunadamente, sigue ao margen. O mercado xa é outra historia. A comercialización dos viños sí que se viu golpeada de cheo pola parálise a nivel mundial que provocou a pandemia do coronavirus, algo que notan especialmente as adegas que traballan principalmente coa hostalería. Por suposto, intentamos acatar todas as normas que nos veñen. Síguese traballando no campo, na adega estamos pechados, a venta e demás está pechada porque ao cerrar todo o que é canal Oreca, que é o que nos traballamos, pois estamos cerrados. E sobre todo o que temos é unha mira optimista de que isto se termine cuanto antes, que entre todos terminemos e fagamos frente a esta situación e que salgamos fortalecidos. No caso de Lagar de Pintos, esta situación tamén afectou a outro eido da súa actividade, a celebración de eventos, non só pola vaga de cancelacións destes momentos, senón tamén pola incertidume sobre o futuro. É complicado porque, non saben que fecha podes, porque obviamente ti tes pensado este ano, como persona que se queren facer un evento, ben sea unha boda ou ben sea unha comida que festexe un aniversario, pois este é o ano realmente, non? E ben, obviamente as fechas se pospoñen, a maioría, por non se anulan, pero tamén está aí, a incertidumbre está aí, se realmente serán os 250 que pensaban ser ou se reduce a 100, que pasará con estes eventos onde realmente agrupan a tanta xente e tan unida, e son eventos encima tan de contacto, porque besos e abrazos e enhorabuenas é o que máis se estila. Mentres non se recupera a normalidade o traballo do campo, complétase co de adega. A colleita do ano pasado foi unha colleta boa, si ben comparativamente coa do ano anterior a nivel de cantidade hubo unha merma importante, pero creo que foi un ano, é un ano, a añada 2019,
interesante, cando menos, hai moita máis concentración, e, bueno, son viños, pois eso, con máis extracto, quizá unha acidez a mellor un poquinho máis marcada, pero, bueno, ao final eso sempre se transmite en síntomas de frescura. Ben, gústame a añada 19. O viño do ano xa está no mercado, pero nas barricas de Lagar de Pintos aínda quedan as elaboracións de Garda, o Castiñeira e o Vizconde de Barrantes. Faltanos os viños que facemos, bueno, con un ano de crianza, con 2 aniños en madeira, bueno, as diferentes elaboracións que son distintas, ¿no?, o que entendemos por el concepto de viño xoven que fermenta en acero inoxidable, redondea un tempiño e sale xa a venda xa. O tempo é fundamental, sempre, non? E máis nos viños acusan, bueno, é moi agradecido o paso do tempo, unha vez que os viños están xa elaborados, pois, bueno, esas crianzas ben sean en aceiro, en madeira en diferentes formatos, e a medida que transcurre o tempo, bueno, pois o viño gana, por suposto, e entonces, bueno, ves que ves esa complejidade, ves ese futuro prometedor, non, que ahora mismo están tendo estes viños, que ahora mismo están na adega esperando a ser embotellados. Dende a adega de Ribadumia tamén repiten o chamamento á sociedade que máis se escoita estes días: hai que quedar na casa. Intentar que isto pase, pero, bueno, a veces un ten a sensación, sobre todo os que vivimos aquí no campo, e non o vivimos tan de primeira man, non, tan como nas cidades. Ao final dices tú, es que moita xente que non se ve a nadie. Bueno, nos aquí na finca tampouco antes tampouco veíamos a nadie, ni salimos a aplaudir ao balcón, ni falamos co veciño do lado pola fiestra, pero sí que entonces parece como que non se vive tan de primeira man a veces esa situación, ¿no?, de nadie na calle, pero de todas maneras bueno, é desolador, ¿no? Sí. Bueno, confiemos en que todo vaya bien. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Os viños de Rías Baixas recibiron 20 premios nos concursos Mundus Vini e no Vinalies International celebrados o pasado mes de febreiro en Alemanha e Francia respectivamente. Estes galardóns repartíronse en 13 medallas de ouro e 8 de prata, pertencentes ás anadas 2019, 2018 e 2017. Das 20 marcas premiadas, 12 adegas recibiron medalla de ouro no Mundus Vini, 6 foron para a nada 2019, 5 para 2018 e 1 para 2017. As que hai que sumarlle as 5 medallas de prata para viños da Anada 2019. En canto Vinalies International, a medalla de ouro foi para un Rías Baixas de 2015, mentres que 3 medallas de prata recaeron en 2 marcas de 2019 e unha de 2018. O Vinalies International celébrase anualmente en Francia. Este ano transcorreu do 28 de febreiro ao 3 de marzo. Organizado pola Unión de Enólogos de Francia, un xurado experto en análise, cuxa presidencia recae nun enólogo francés, realizou durante 5 días catas matutinas a cegas para avaliar viños procedentes de todo o mundo. Pola súa banda, o 26º Gran Premio Internacional do Viño Mundus Vini, que se celebrou en Alemanha do 18 ao 23 de febreiro e rende homenaxe aos mellores viños na degustación da primavera de 2020. O xurado valorou case 7.500 marcas de viños de todo o mundo. Para iso, contou con 268 expertos en viño de 54 países, que durante 6 días cataron as diferentes mostras.
Ridomil Gol MZ fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil Gol MZ é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe incluso as medras posteriores. Ben formulado coa nova formulación Pepite, moito máis sinxela de medir e mesturar. Ridomil Gol MZ, o fungicida. É un produto de Syngenta. Máis información na nosa web. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Fertimón recomenda Armetil 50, o fungicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o fungicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Profiler, la nueva referencia contra el mildiu de la vid que gracias a su acción prolongada aporta una protección completa a racimos y hojas, proporcionando una tranquilidad absoluta al viticultor, a la exportación y al ambiente. Profiler, más noches de sueño tranquilo. Bayer. Distribuido por Agroquímicos Carballa. Pídalo en su establecimiento habitual.